nos fai moito tempo e por primeira vez ves a pedirme axuda. Case non me acorda de cando deixaches de invitarme a tua casa a tomar café. E creo que a miña muller é madriña da tua filla. Pero falemos claro, nunca quixeches a miña amizade. Te asustaba ter relación con nós. Non quería correr ningún perigo. Entendo. O teu paraíso era América. Tiñas un negocio, a vida te iba ben, a policía velaba o teu soño coa lei. E non me necesitabas. Pero agora ves a min a dicir: Don Corleone, pido xustiza. E pides sen ningún respeto. Non como amigo. Ni sequera me chamas padriño. En cambio, ves a miña casa o día da boda da miña filla a pedirme que mate por diñeiro. O que pido é xustiza. Iso non é xustiza. A tua filla está viva. Quero que sufran como ela. Que teño que pagar. Bonasera. Que fixen para que me trates con tan pouco respeto? Se mantiveses a miña amizade, os que maltrataron a tua filla pagaríano con creces. Porque cando un dos meus amigos se crea enemigos, eu os convirto nos meus enemigos. E se o temen, amigos. Padriño. Ben, algún día, ese día pode que non chegue, acudirei a ti e tendrás que servirme. Pero tanto, amigo, acepta a miña axuda en recordo da boda da miña filla. Gracias, padriño. Prego. Que se encargue disto Clemenza, con xente de moita confianza, que non se me entusiasme porque non somos asesinos, a pesar do que di ese funerario.